Eu non sei que límite ten o camiño. Está por escribir, seguramente. Cada ano nos sorprende, cada ano nos maravilla, e cada ano nos fai sentirnos máis responsables de que isto siga así. Acabamos de aprobar en Consello da Xunta de Galicia 40 millóns de euros, nada máis e nada menos, para que os peregrinos vayan seguros, dende o principio ata o final, para no camiño portugués imos empezar, por certo, os lugares onde todavía os peregrinos coinciden co tráfico. Entón, hai que intentar evitalo pouco a pouco. Hai que ter os camiños en perfecto estado de revista. Hai que conseguir que todas as experiencias, dende os que veñen camiñando dende moi lonxe, hasta os que teñen uns cuantos días, ou fan por etapas, ou fan a fin de semana perdidos, para todos esa é unha experiencia maravillosa. Que lles cambia a vida, o camiño cambia a vida moitas veces, que lles faga repetir, canta xente repite camiños, que lles faga conocernos e ter ganas de volver outra vez, coa familia, cos amigos, con máis tempo, estar en máis sitios. Todo iso lle debemos a esta xente. Eu quería vir aquí a decirlo e a repetilo. E este ano, que algúns se dedicaron a decir por aí que xa temos demasiada xente que nos visita, que xa está ben, que non necesitamos que veña tanta xente, eu digo que estamos abertos a que veña canta máis xente millor, que xa saberemos distribuílos, xa saberemos o que temos que facer, o sabemos de sobra para que sin ser ningunha experiencia que entorpezca os que vivimos aquí, non se enriquezca, en todos os sentidos, tamén no económico, no cultural, no de intercambio. E o camiño é a marca estrela de todo eso, o mascarón de proa, o sinal que emitimos no mundo para que o mundo nos conozca. E este pequeno milagro de conseguir que o camiño portugués estea nas cifras que este, competindo ademais cun camiño con moita máis tradición, máis traballo feito, se decía aquí, este camiño hubo que resucitalo, absolutamente. Estaba, para entendernos, morto, dende o punto de vista da tradición e do coñecemento. E ora goza dunha saúde excelente, unha saúde potentísima, e a saúde que ten as cousas que son novas, tendo detrás moitísima tradición a que apoiarse. Por lo tanto, moitísimas gracias aos amigos dos Pazos, moitísimas gracias a eses visionarios que fixeron, probablemente sin saber nese momento, ou sabendo, quen sabe, fixestes algo moi grande, moi de admirar, e que está facendo que esa Galicia potente, esa Galicia calidade que queremos enseñar ao mundo, teña o mellor dos escaparates.